Bueno, menos mal, fillo, pero xa con moito traballo. Xa nos vamos agotando. Nos estamos mirando, non, meu fillo? É duro, meu fillo, é duro. Que triste é dalle de comer por fillos. Desde os 11 anos. Xa é, non? Salía da escola e xa viña con meus pais. E os que se viñan a joven non sei se será peor, meu fillo. Esperemos que non. Máis cantidade japónica, menos fina, pero máis cantidade japónica. Agora máis ou menos levas un sueldo digno para a casa, antes non. Antes era aquelas 4 cousas, eso que tiña antes non había os impuestos que hai agora. Pagabas o mínimo e fuera. E agora é moi diferente, meu fillo. Agora é moi diferente. Vai de 30, solo que antes non había seguro, claro. Tenemos conta desde que tomamos seguro. 100 pesetas para casa e íbamos felices. 100 pesetas. E que contentos íbamos. Rendían. Rendían porque xa non había máis, xa que íbamos a facer. Se non hai moito, xa non podemos. Comprabas algo no inverno cando viñas a cenar unha televisión, unha... Sí, porque antes eran só 5 meses de mar, non era todo o ano. Pois agora vimos todo o ano. Antes eran 5 meses só. Era 5 meses nada máis. Desde outubro a finales de marzo. A finales de febreiro. Que anos tiña cando comezou? 20 anos, por aí. É 11. Estaba eu na escuela. Tiña que xa comiña nai no inverno. Agora tamén xa viñera de rapaciña, pero viña así. Pero despois, cando fixen o carné, máis ou menos 20 anos. Temos que mecanizalo, sin duda. É dicir, canto máis, este terreno hai terreno que o temos pero duro como pedras, que para acabalo ainda levamos moitísimo traballo. Se nós ahora estamos traballando aquí, naquela zona ou naquela zona da lá, se temos un barco cun arao, vai oxigenando o terreno, vai nolo ablandando, a meixa medra, é unha cadena. Sería factible poder facelo? Eu creo que sí. Cal sería o paso a dar? Conseguir un barco que nos are, que nos faga eses traballos. Con un barco e depois facer unha mini hatchery, somos las reinas del mar.